Pois imos dar comezo a este acto, que é o terceiro dentro do ciclo chamado M68, marzo do 68, intitulado Pensar xuntas ou xuntos e non empurrar xuntas ou xuntos. Hoxe imos falar do que significa unha revolución ou unha mudanza ou unha transformación da sociedade nese sentido, mas imos facelo desde unha perspectiva segundo a cal pois as revolucións, as mudanzas máis importantes ás veces da sociedade, como logo se comprobará, logo se comentará aquí, son aquelas que ás veces non se ten constancia delas ou que veñen pois as agachadas, veñen caladamente ou veñen pois sen moito barullo, non? Entón, para nos falar do que significa pois esa visión da revolución, das transformacións sociais e económicas, temos connosco a Antón Losada, temos a fortuna de termos hoxe connosco a Antón Losada, que é un día moi complexo, polo que sabemos, non só porque o poden chamar como ministro, mas tamén por outras cuestións. E temos, como dicía, temos connosco Antón Losada. Antón Losada é profesor titular desde o ano 98, se non estou mal informado, de Ciencia Política na Universidade de Santiago de Compostela. Ese é, por tanto, o seu ámbito de docencia, o seu ámbito de investigación. Mas tamén é certo que, para unha grande parte do público, Antón é coñecido por participar en tertulias, en debates televisivos, radiofónicos, ao longo e largo de todo o Estado tamén, en diversas canles de televisión ou emisoras de radio. Foi director, por exemplo, de Radio Voz en Madrid, foi tamén, tamén pode ser o conocido de ser coñecido, foi secretario de vicepresidencia cando gobernou o BNG co PSOE na Xunta e, por tanto, a súa faceta pública é coñecida, é analista político, a súa faceta pública é ben coñecida para as persoas que estamos hoxe aquí convocadas neste acto. Entón, el vai nos falar sobre a revolución, nese sentido que antes dixen, o título A Revolución vén de incógnita. Antes de dar a palabra, se me permite, Antón, teño que, como sempre, a miña listaxe de avisos. Entón, informo-vos que no próximo lunes 4 haberá unha mesa redonda, unha mesa redonda en que falará Manuel Fraga e a represión franquista. En que non falará Manuel Fraga, falará sobre Manuel Fraga e a represión franquista. Acabo de dar un susto. Non vai falar Manuel Fraga, vai falar sobre a represión franquista e Manuel Fraga. Pedro Sánchez non pasa cada cousa. No mércores terá lugar tamén a presentación do número 2 da revista Follas Novas e o xoves temos tamén outro acto dentro do ciclo do M68 en que Mario Seagra falará da revolución e do feminismo. Entón, xa, con estes avisos dados, pois cedo xa a palabra sen máis dilación a Antón Losada, agradecéndole a súa presenza aquí e tamén, como non, pois dando as grazas por estar connosco neste acto. Moi ben, pois, boas tardes e moitas gracias á agrupación de San Gregorio por invitarme. Moitas gracias a vosotros por estar aquí, por día tan fantástico que fai. Eu sinceramente non estarei. Non seré facendo outra cousa que me respetaron a mí. Bueno, o título da charla, eu vou intentar facer unha exposición máis sintética e o máis breve posible, porque non se trata de menos unha charla ou unha idea que teña moi estructurada, senón unha idea na que empecé a traballar a raíz da convite que me fixo a esa e que parte dunha reflexión fruto un pouco da observación dos acontecementos dos últimos anos, que digamos as últimas grandes revolucións que podemos chamar non nos enteramos hasta que pasaban. Eso me fixo, bueno, pues parei a idea de que empezar a traballar na idea de que a revolución xa non é o que pensamos que era. Que quero dicir con eso? Bueno, eu creo que todos temos na cabeza un paradigma
do que é a revolución. Un paradigma que bebe claramente na tradición romántica, que está construído na Revolución Francesa, que está construído sobre unha serie de elementos que, máis ou menos, de unha maneira, eu creo, comentar desde incluso inconsciente, todos utilizamos para medir o que é unha revolución e o que é unha revolución, o que non é unha revolución. Por revolución solemos entender acontecementos traumáticos, fácilmente identificables, que suceden nun período corto de tempo, que chaman moita atención, que producen alteracións moi significativas a orde establecida, que se dan nun lapso moi breve de tempo, que además teñen un inicio, un nudo e un desenlace. Revolución Francesa, inicio, nudo e desenlace están claros. Revolución Rusa, inicio, nudo e desenlace están claros. Maio do 68, inicio, nudo e desenlace están claros. Períodos cortos de tempo, acontecementos moi traumáticos, e donde normalmente só haber tres suxeitos. Hai unha oligarquía, un poder dominante, fronte ao cal se revela unha vanguardia normalmente ilustrada, que é a que dirixe a masa, a maioría, digamos agora, normalmente desinformada e pouco ilustrada, pero únicamente alimentada pola percepción e o sofrimento de que están padecendo unha situación injusta. Estos son un pouco os elementos que todos temos na cabeza. Eu, por exemplo, cando dou clase e cando falo con alumnos na facultade, te das conta de que é a idea de revolución que todos temos na cabeza. É fácil falar con chavales que están metidos en movimentos estudiantís e, bueno, efectivamente teñen unha construcción na cabeza na que intentan desesperadamente que a realidade na que se moven encaixe nesos paradigmas. Entón, vivimos nunha sociedade onde efectivamente hai unha misteriosa oligarquía dominante, onde a gran maioría está embrutecida. Antes decíamos que non sabía leer, ahora decimos que ve Sálvame, que ve fútbol, etcétera, etcétera. E aquí estamos nós, que somos a vanguardia ilustrada, somos a vanguardia revolucionaria, que somos os que vamos a saber aproveitar a oportunidade e conducilo, digamos, hacia o resultado final a través dunha serie de acontecementos, insisto, moi traumáticos, moi fulgurantes, e que producen alteracións moi visibles da realidade. Claro, se temos eso na cabeza, xa fai moito tempo que non hai revolucións. No primeiro mundo. No segundo mundo, e non digamos no terceiro mundo, a revolución sigue sendo así, porque é a única maneira de que poda haber revolucións. Efectivamente, no segundo mundo, no terceiro mundo, con condicións de desigualdade extrema, os instrumentos de represión, a propiedade da riqueza, o control do Estado están en mans da forza represiva, están en mans moi específicas, hai unha gran masa indefensa e normalmente subvertir ese poder necesita efectivamente algún tipo de acción, outras veces violenta, traumática e que produzca unha subversión rápida, porque senón é imposible consolidar ningún tipo de cambio. Por definición, na sociedade do segundo e terceiro mundo os cambios tenen que ser rápidos e traumáticos, porque senón non se consolida. E a única maneira é que hai unha ruptura realmente moi clara entre o pasado e o futuro. É a única maneira de evitar que os cambios volvan cada vez. Bueno, nosotros non estamos no segundo e no terceiro mundo, estamos no primeiro mundo. Entón, ese paradigma que todos temos na cabeza, ese paradigma que, insisto, ven da tradición romántica, a tradición romántica liberal, claro, se aplicamos a nosa realidade, pues tenemos que llegar a la conclusión de que xa fai moito tempo que non hai revolucións e que vivimos nunha sociedade onde estamos desconectados, onde estamos desincentivados para participar en política. Bueno, este discurso foi moi recurrentemente tantas veces, ¿no? Os xóvenes de agora non son como de antes, os xóvenes de agora non se preocupan, os xóvenes de agora non están comprometidos, os xóvenes de agora non se implican na política. Antes sí que éramos contestatarios, antes sí que éramos revolucionarios, que eu sempre penso o mismo, por eso Franco morreu na cama, porque éramos moi contestatarios e éramos moi revolucionarios. Si todos os que nos últimos 30 anos nos levan contado moito que lutaron para traer a democracia, tiveran loitado efectivamente para traer a democracia, seguramente Franco non teria morto no 75 e a Constitución, non estaremos falando da Constitución de 1988, sino como yo estaremos falando da Constitución, non sei, de 1956 ou de 1964-65.
Bueno, claro, se aplicamos ese paradigma, insisto, a nosa realidade, non hai revolución. Pero o certo é que sí se produce. O que pasa é que se producen de outra maneira, e non nos parecen revolución. E vou poñer os exemplos que me parecen moi paradigmáticos de cosas que pasaron sin que ninguén nos avisara que iban a pasar, que non acabamos de entender moi ben por que pasaron, non acabamos de entender moi ben cales son as consecuencias, non supuxeron momentos traumáticos, nin temos moi claro cando empezaron, nin como continuaron, nin siquiera temos moi claro se acabaron, pero que en cambio sí produxeron ou están producindo cambios trascendentais, verdadeiras subversións do sistema. Concretamente vou a referir a tres exemplos que a mí, personalmente, sobre todo cando vou as tertulias, vexo como estos analistas teñen moi claro o que pasou e eu sinceramente non o entendo. Non o entendo. Me costa traballo entender o que pasou. Sobre todo, me costa traballo entender por que non o vimos vir. Ou por que o vimos vir, pero vimos vir ao día seguinte. O primeiro é máis obvio o 15M. O 15M, que digan o que lles digan, non nos enteramos. Que estamos nos medios de comunicación, non nos enteramos ninguno. Os que creamos opinión non nos enteramos ningún do que estamos pasando. De feito, creo que a inmensa maioría da sociedade non se enterou moi ben do que estaba pasando hasta que pasou. A pregunta é, por qué? Bueno, eu creo que sinceramente porque a irrupción das redes sociais, a irrupción da internet e o feito que se teñen reducido tan drásticamente os custos de comunicación, de que ahora sea moi fácil comunicarse e que ahora sea moi fácil organizarse. Eu sempre que vexo a miña filla, penso, cando eu tiña a súa edade, intentaba quedar con os amigos para salir, aquilo era un drama. Tiñas que andar, que se buscar unha cabina, que se estar esperando o teléfono fixo, como non te chamaran e estuvera fora, etc. Estos nada, estos que quedan sobre a marcha co teléfono. Os costos de comunicación teñen desaparecido completamente. Entón, esa idea que todos temos na cabeza de como se organiza un movimento revolucionario, como se organiza un movimento de cambio, se ten transformado. Xa non é necesario estar presente físicamente, xa non é necesario ter reunións conspirativas, xa non é necesario o esforzo de organización que calquer movimento de cambio e transformación necesitaba fai 20 ou 30 anos. É dicir, se pode organizar algo como 15M sin que moitas das persoas que participaron no 15M non se viran realmente ante o día que se toparon as portas. Que se poden manter debates intensísimos e asambleas multitudinarias sin sair da tua casa. Que claro, a mí, non sei a usted, pero a mí me costa entender, porque eu teño unha edad e estou criado noutra cultura, que é a cultura das asambleas, a cultura da participación presencial, de na medida que as cosas iban ben ou iban mal, na medida en que os actos que se iban organizando para preparar determinado tipo de acción conseguían xuntar moita xente ou non. Por que o 15M foi unha sorpresa? Porque non fixo falta reunirse físicamente. Non lles fixo falta reunirse físicamente. Se reuniron esa cosa que se chama internet, o ciberespacio, ou como se queran chamar, e que os que estamos acostumbrados ás bellas asambleas de toda a vida, nos costa moito traballo entender o que pasa. Pois é unha dos primeiros fenómenos que a mí me chama a atención e que, sobre todo, os que non nacimos xa nesa realidade, os que, digamos, nos temos que ir incorporando lentamente esa realidade, non acabamos de entender. Pero que a xente que agora ten 15, 16, 17, 20, 20, manexa con absoluta normalidade. Eu non sei vostedes, a mí quedar vía WhatsApp ainda me sigue poñendo moi nervioso. Non me acabo de fiar de que vai aparecer a xente. Eles non. Eles parece o WhatsApp, como para nosotros antes era quedar físicamente e darnos a mano. Outro segundo elemento que a mí me parece moi relevante do 15M é que xa non é necesario utilizar os medios de comunicación convencionales para chegar á maioría. De feito, o 15M chegou a milleiros e milleiros de persoas sin utilizar os medios convencionales. E máis, contra o boicote expreso dos medios convencionales. Porque hasta o 15M ningún medio de comunicación mainstream, no, relevante, lles fixo puto caso. Ningún. E ao día seguinte todos lle fixeron caso, pero fundamentalmente para poñer os aparellos. É dicir, toda a reacción, na maior parte que vimos nos medios de comunicación,
fronte ao 15M, nos medios de comunicación mainstream, convencionais, que podemos decir, foron extremadamente basadas en dúas ideas, unha profunda desconfianza, de quen maneja isto, quen está detrás de todo isto. Era como pasou aquí con un Camaño, non sei se me acordo, unha especie de ensayo xeral do 15M. Andaban todos os medios de comunicación, especialmente a Voz de Galicia, intentando descubrir quen estaba detrás disto, porque tiña que haber aí un complot, porque no fondo, digamos, os poderes establecidos tamén manexan o mesmo paradigma, non? Xa non somos capaces de entender que a través de todos esos mecanismos de interconexión que escapan ao control do poder, que escapan á censura, miles de personas son capaces de quedar para facer algo nunha hora e sin coste ningún, sin moverse da casa. Entón, cando de repente vemos aparecer a milleiros de persoas que teñen quedado simplemente a través de internet, non nos entra na cabeza. Ten que haber unha vanguardia iluminada, un grupo conspirador que este impulsando, que este movendo todo isto. Agora vamos a entender que a internet é unha conciencia colectiva que medra e aprende e evoluciona. É un cerebro colectivo. E un cerebro colectivo onde moita xente atopa identidades que comparte. E esas identidades lle sirven para xerar obxectivos, producir modelos de vida, roles que queren asumir, etc. Pois o primeiro era a enorme desconfianza de quen está detrás de todo isto, e a segunda mensaxe que veña dos medios convencionais era hai que desacreditar isto como sea. E a maior parte das informacións sempre foron na línea de basicamente dúas ideas, presentalos como un movimento violento, porque a violencia é un novo tabú, a maneira de desacreditar calquer tipo de reivindicación, calquer resposta frente ao sistema é acusarte automáticamente de violento. Todo é violencia. Para o poder, todo é violencia. Simplemente, decir no ya es violencia. Decir no é violencia. Pero a mí, o fenómeno do 15M me parece un exemplo perfecto de que intentamos analizar eso. Pero a revolución parece que estuvo camuflada hasta o día que se produce. E que aí non acabou. Ainda non acabou. É dicir, non sabemos moi ben cando empezou. Se eu lles pregunto a vostedes, cando empezou o 15M? Cal foi o xermolo fundacional? Poden reproducir unha historia que me conte como chegamos ao 15M cando as plazas se encheron de xente? Non lo sabe. Onde empezou? De quen foi a idea? Bueno, sabemos que hai un momento que é o 15M, sabemos que hai unha secuencia que é das plazas, pero despois, iso sigue. De feito, eu creo que parte do que pasou estes días ten moito que ver con o que pasou no 15M. Se no 15M sería imposible explicar o que pasou hoxe no Parlamento Español. Esa fragmentación política, esa descomposición de todos os grandes partidos, a irrupción, de todas formas, que un presidente do goberno sea presidente do goberno con voto de 8 organizacións políticas diferentes, ten moitas explicacións, pero é unha que é fundamental, que é o 15M. E todo o que pasa no 15M. O 15M tuvo como consecuencia unha subversión total dun dos sistemas políticos máis estables que había na Unión Europea, que era o sistema político español, o Partido Socialista, e que levaba instalado nun bipartidismo quasi perfecto 2 décadas e media, e que saltou polos años, pero además curiosamente saltou polos años de unha maneira moi organizada, porque a diferencia do que pasou en Italia, do que pasou en Francia, a resposta non foron antipartidos, a resposta non foron movimentos que non sabemos moi ben que son, a resposta foron outros partidos. Descompuxo o bipartidismo, pero se descompuxo un sistema multipartido. A segunda revolución da que les quero falar, e que a mí personalmente me ten moi desconcertado, non porque non comparto esos objetivos, se me parece a ben, sino porque eu creo que tampouco ninguén a revoluir, que foi o que podemos chamar a revolución feminista que vivimos este ano. Cando menos o podemos sospeitar, porque claramente, se usted repasa os medios de comunicación, se usted repasa o discurso dominante instalado nos medios de comunicación, se basaba fundamentalmente en dúas ideas. En esto del feminismo y de la igualdad ya hemos hecho bastante, que era un pouco o discurso dominante, de que se queja con todo lo que les hemos dado. Es incluso un discurso extraordinariamente agresivo contra todo lo que sea feminismo.
con destacados intelectuales que publican regularmente en los medios de comunicación, donde empezan a reproducir un esperpento da feminista, a famosa feminazi. Bueno, non había nada no ambiente que nos indicara que isto podía ir na dirección contraria, mas ben ao contrario, todos os indicadores estaban na dirección contraria. O asunto da igualdade estaba completamente fora da xenda, o asunto da discriminación por xénero estaba completamente fora da xenda, o mellor dito, estaba eliminado como problema público, porque en España a igualdade existía, e además, a lo mejor hasta nos habíamos pasado un pouco con o tema da igualdade. E o discurso dominante nos medios de comunicación convencionais era claramente hostil ao discurso feminista. E de repente se nos echen as plazas otra vez, pero que se nos echen as plazas sin que ninguén o prevea, sin que ninguén sabe moi ben que pasou, porque non había indicadores. O que diga que vai abrir eso minte, claramente. E a cosa non ha máis que ver como reaccionaron os principales partidos políticos, que fixeron todo o que puderon para subirse ao carro no último minuto, e algúns ainda tardaron un par de semanas. Eu recordo que era o discurso dominante nos medios de comunicación días antes da folga, que era unha folga anticapitalista ou procapitalista. Non sei se recordo. Había o debate político era un debate de corte económico. Si era unha crítica ao sistema capitalista e ao sistema de producción capitalista ou non. Ou se era unha folga contra a libertad que nos garantiza o capitalismo ou non. E se pretendía presentar, ese é un discurso dominante que estaba instalado por nos medios de comunicación, e non había indicadores para os que non estuveran moi metidos, que nos fixeran ver que isto iba a pasar. Non pasou. E a transformación que se está generando é brutal. Todavía estamos empezando a medir. Non se pode entender a reacción por a sentencia da manada sin entender antes o que pasou. E de eso se veron, por exemplo, as informacións que se publicaron esos días comparando a reacción fai nos anos 80 contra unha sentencia moi semellante ou incluso peor que se dera en Pontevedra, e salían as 4 ou 5 mulleres que arriscaron todo para defender a aquela muller a que absolveron os seus violadores porque iba mucho a las discotecas por la noche, porque iba a las faldas muy cortas, que era un pouco o mismo esquema, exactamente. Bueno, eles se contaban que a súa forma de historia era absoluta soledade. Elas contra todo, contra a delegación do goberno, contra todos. E, 40 anos despois, bueno, podíamos ver a reacción. Que pasou aí? Pois o mismo. É dicir, as formas de organizarse, as formas de mobilizarse están cambiando. Además, está cambiando de xeitos que os que non nos creamos neso nos costa moito traballo entender. Porque non acabamos de entender como funciona eso. Sabemos que pasa, sabemos que funciona, sabemos que de alguna maneira miles de personas se interconectan e se poñen de acordo para facer cousas, pero non nos enteramos hasta que as fan. E nos falta moitas veces a información a nós, e afortunadamente ao poder, lle falta información para saber exactamente, bueno, donde, isto como se vigila, isto como se controla, isto como se detiene. Como facemos para deter isto? E ten que ver co título do que les falaba, é dicir, son cosas que pasan debaixo do radar, debaixo da superficie, sin que seamos capaces de velas, porque, e agora vou poñer un pouco economista, se me permite. É dicir, o problema de xerar unha acción colectiva que permita cambiar as cousas se pode formular en términos económicos. É unha teoría que é a lógica ou a teoría da acción colectiva, que foi formulada por un economista e politólogo que se chama Mark Urose, que ten un libro que eu te recomendo que lean, que se chama Auge y Caída de las Naciones, donde intenta explicar por que determinadas nacións son exitosas e determinadas nacións fracasan. E o atribuyo ao que ele chama o problema da acción colectiva. Cal é o problema da acción colectiva? Bueno, o problema da acción colectiva é que as accións colectivas se organizan para conseguir o que chamamos bens públicos. Os bens públicos, se me permiten esta pequena disquisición que vou intentar fazer o máis accesible posible, os
Os bens públicos teñen dúas características que os diferencian dos bens privados. Son indivisibles ou non son fáciles de dividir e o seu consumo non é excluinte. O feito, que queremos decir con isto? Primeiro, a defensa nacional non se pode dividir, non se pode separar en unidades que nos permitan discriminar entre consumidores. A sanidade pública non se pode dividir en unidades que nos permitan discriminar entre consumidores. É pública. E como non la podemos dividir, non podemos excluir os que non aportan. De cal é a diferencia entre sanidade pública e sanidade privada? Por que na sanidade privada non hai lista de espera? Por que pechan a porta? A sanidade pública non pode pechar a porta. Por que só hai un enfermo por habitación nos hospitales de agua? Porque no momento que o hospital está cheo, se pecha a porta e non entra nadie máis. Nun público non pode pechar a porta. Por eso a xente nos pasillos, nas salas de urxencias, nos privados nunca hai. Nunca están saturados. Por que pechan a porta? Pero os bens públicos, o problema que teñen é iso, que non podes pechar a porta, non podes dividir o ben e dicir, se consume hasta aquí. E o que non contribúe non paga. O exemplo clásico que se pon sempre é o da defensa nacional. E non lle podemos pedir ao exército que defenda os que pagan os seus impostos e non defenda os que non pagaron os seus impostos. Ese é o primeiro problema. O segundo problema é que son de consumo non excluinte. O feito de que o vayamos a sanidade pública, a un hospital público, non afecta o seu dereito a ir a un hospital público. O feito de que eu consuma unha porcentaxe de ben, como sucede con os bens privados, non afecta o seu dereito e a súa capacidade para consumir ese ben. Iso que significa? Significa que aqueles que non contribúen ao esforzo colectivo non poden ser excluídos do beneficio. O exemplo que se ponte sempre é unha folga. Na folga, se consigue un aumento salarial, se consigue para todos. Para os que fixeron folga e para os que non. Os pensionistas, que agora van a conseguir determinados incrementos das súas pensións, van a conseguir os pensionistas que foron á rúa e os pensionistas que non foron á rúa. E iso que, na explicación que dá Olson, explica o que ele chama o dilema da acción colectiva. Que, dado que non pode ser excluído dos beneficios que xenera obter un ben público, o racional é non participar na acción colectiva e deixar que os outros asuman os costes de conseguir os beneficios dos cales tú non podes ser excluído. É dicir, a lógica, contrariamente ao que nos enseñan de pequenos no catecismo, a lógica racional é non colaborar. Por que? Porque consigues os mesmos beneficios e non asumes ningún dos costes. Por eso é piquete na forma. Por que? Porque a única maneira de promover e asegurar o éxito da acción colectiva e xerar incentivos selectivos, que diría Olson, para recompensar os que participan ou castigar os que non participan. Entón, basicamente, a acción colectiva é un problema de organización, é un problema organizativo e é un problema de costes. E o que fai que te incorpores ou non a participar nunha acción colectiva é o que Olson chamaba a probabilidade de que a tua incorporación resulte decisiva. Que é o que sucede nos grandes movimentos sociales ou nas grandes organizacións colectivas? Que casi todos percibimos que, bueno, se eu non vou, tampouco pasa nada. Porque a miña aportación non é decisiva. Entón, esa é a esencia do problema da acción política. Cales son as nacións, no caso que nos interesa, por facer a analoxía, os movimentos de cambio e transformación que triunfan? Aqueles que son capaces de resolver este problema organizativo. Aqueles que son capaces de xerar incentivos que fagan que non che compense non participar. Ben porque pode ser castigado ou ben porque pode ser excluído. Que é o que está pasando? Cal é a gran aportación das novas tecnologías e das redes sociais? Os costes de organización se reduxeron drásticamente.
que todas as cosas que os que de alguma maneira participamos e nos implicamos en política hace 30, 40 anos que tínhamos que facer e que eran tan costosas, había que ir, había que asistir, estar nas asambleas e repartir cousas, xa non son necesarios. E os costes de organización se teñen reducido drásticamente. Os costes de organizarse se teñen reducido drásticamente. É moito máis fácil, é moito máis accesible organizarse. Participar nun esforzo colectivo ten moito menos coste do que tiña antes. Porque participar moitas veces significa participar en actividades virtuais, estar conectado á rede, participar en determinadas acciones que moitas veces o que implica é darlle a un clic. E cando xa che piden que te movilices de unha maneira máis física, máis analóxica, por así decirlo, que vayas a unha plaza, que participes de unha forma, xa estás tan metido, xa estás tan collido, xa te has invertido tanto tempo e tantos recursos que xa non é racional desengancharse. E esa é a auténtica revolución que acaba aquí, que está sucedendo. Que xa non é tan verdad aquilo que decía Olson, que os grupos pequenos e ben organizados explotan sistemáticamente os grupos grandes e desorganizados. Por qué? Porque para os grupos grandes cada vez é máis fácil organizarse, é moito menos costoso organizarse. Concentrar de repente a unha multitude xa non costa o que costaba fai 10 anos, fai 20 anos, fai 30 anos. Facer que a información circule, facer que as instruccións cheguen, facer que xa non costa o que costaba fai 20, 30, 40 anos, é máis, é automático, é inmediato. E esa é a gran transformación que está sucedendo. E iso que explica fenómenos como 15M, iso que explica fenómenos como 8M, e creo que tamén é o que empeza a explicar, para mí, o fenómeno máis desconcertante, que é o que agora os medios de comunicación chaman a revolución dos maiores. Que aí un pouco sí que se nos escapa a este paradigma. É dicir, todo o que sucedeu e está sucedendo cos pensionistas nos últimos 2 meses, eu creo que un dos fenómenos máis desconcertantes e máis milagrosos os que eu teño asistido nos 20 ou 30 anos que levo comentando a actualidade nos medios de comunicación. E se a mí me explican que é o que pasou, non o sei. Porque é evidente que os partidos políticos non estaban, nin os novos nin os vellos. Os vellos, os dous fai tempo que se olvidaron dos votantes maiores. Por que? Porque consideran que é un voto cautivo, e os partidos novos só se dirixían a eles para recordarles que votaban sistemáticamente ao PP e ao PSOE. É dicir, o discurso que se atopaban Ciudadanos ou que se atopaban Podemos contra a xente maior fai 2 ou 3 meses era profundamente hostil, porque tanto Ciudadanos como Podemos tiñan comprado o discurso neoliberal da guerra interxeracional. Todo o que nos pasa, a xente nova, é consecuencia do egoísmo da xente nova, que se están quedando con recursos que nos deberían corresponder a nós, porque eles xa tuveron isto. Ese é o discurso de Ciudadanos e ese é tamén, lamentablemente, o discurso do poder. Claro, toda esta teoría da realidade digital, das redes sociales e das novas tecnologías, aquí non nos axuda a entender o que está pasando. Non nos axuda a entender o que está pasando se seguimos con esta idea de que existe un gap enorme entre a xente maior e as novas tecnologías. Pero é que ese burato se ten reducido drásticamente. Es decir, miña nai pasa máis horas que a mí en internet, conoce máis foros de discusión que a mí, e está moito mellor informada que a mí nos temas que lle afecten e que lle interesan. Se pasa o día whatsappeando con outras amigas, e veña WhatsApp, e veña chistes de Montoro, e veña chistes de Rajoy, e ladrón, e chorizo, e las pensiones. Eu creo que a mañana temos que empezar a repensar nosa idea, porque tamén para eles iso é verdad. É dicir, agora a revolución se produce, se organizan de outra maneira, de unha maneira cos que estamos educados nesa paradigma romántico, ese paradigma liberal, non entendemos. Por que? Porque ¿dónde está la vanguardia de esto? No hai. Sí, moi bonito isto. Recorda o que hicieron os medios de comunicación. ¿Qué manda aquí? ¿Qué manda aquí? Se pasaban un día intentando localizar qué mandaba ali. E non mandaba nadie. Non mandaba nadie.
Iso era verdad. Oito anos, que manda aquí, que manda aquí? Non os veo, o mismo. As televisións levan días buscando os líderes. Hasta se inventaron a señora estas da Sexta, a señora Paquita. Se ela fora a mastermind que está detrás de toda esta movilización, non? E como non atopan líderes, que é o que fan os líderes de comunicación? Os buscan. E que os convirtió en líderes? Que den ben en televisión. Van entrevistando, é como se fixeran un casting. Van entrevistando, hasta que atopan un que funciona en audiencia, este es el portavoz. Pum. ¿Por qué? Porque ya no está, la vanguardia no hay. Todos son vanguardia. A gran mayoría desinformada, tampoco. ¿Por qué? Porque esa mayoría que comparece ali nas plazas e que nesas plazas está moi informado, sabe perfectamente lo que va e sabe perfectamente lo que pide, e non teña máis que ver o que se falaba e o que se planteaba no 15M, onde nas plazas realmente había debates impresionantes, o día do movimento feminista ou o problema da xente maior, que teña moi claro que é o factor de sostenibilidade. Que eu creo que o 100% dos meus alumnos en segundo de política non saben que coño é o factor de sostenibilidade. Non teñen idea. Entón, esa é unha transformación que se está producindo e que ten revolucionado por completo o que era o gran problema que tiña que resolver calquer movimento de cambio e transformación fora máis ou menos revolucionario, que é o problema de organización. E os costes da organización se teñen reducido drásticamente. E os modos de organización se teñen transformado de formas que non somos nin capaces de imaginar. Todo isto é positivo, sí, pero tamén ten unha cara negativa, que é que me gustaría acabar. E que se queren, pues, tú non me preguntas porque non me quero extender moito máis. Que así como é verdad que as redes, as novas tecnologías, o que se teñan reducido os costes de organización, de comunicación, de traslado de información, é certo, e hai consecuencias visibles. Hai tamén unha cara negativa, que é moi fácil xerar o que eu chamo unha certa ilusión revolucionaria. Que é o activismo? Darle a me gusta en Facebook. Que é un activista? El que dá me gusta en Facebook a un artículo revolucionario, el que firma unha petición en change.org, el que entra en un foro e suscribe no sé qué, el que retuitea un tuit super agresivo de Menganito. É fácil acabar o día pensando que realmente te tes implicado e te tes participado activamente na vida pública e que tes sido o que podemos chamar un activista, non? Unha persona que realmente se implica nos debates públicos, participa nos debates públicos, defende posturas, moviliza os seus recursos para conseguir determinados objetivos. Pero claro, darle a me gusta en Facebook non é participar, eso é ser audiencia, eso é ser consumidor do producto. E eu non sei vostedes, pero eu conheço moita xente que realmente acaba o día convencido de que é un auténtico activista político, simplemente porque eso, promoveu unha firma en change.org, le deu un me gusta a Facebook, retuiteou non sei que. Cal é o impacto real que ten todo eso? Eso é simplemente consumir un produto que podemos chamar participación, un produto que podemos chamar provocación. A veces o faz para participar, a veces o faz para sumarte a unha provocación. É dicir, é fácil que acabemos o día cunha ilusión de que temos participado na construcción de algo que é puramente virtual, que non ten absolutamente ninguna relevancia no mundo real. Hai non sei se un show que botan en Movistar, un clásico da televisión americana, que se chama Saturday Night Live, e facía un gag que estaba moi ben pensado, que era típica persona de orientación progresista que todo resolvía dándole al me gusta en Facebook, retuiteando tweets y escribiendo en su página de Facebook artículos incendiarios sobre ese asunto, pero que no salía a la casa en ningún momento, que no movía o cu para ir a unha reunión de vecinos, que non movía o cu para ir a unha asamblea vecinal,
que non movía o cu para participar nunha manifestación, porque todo facía desde a casa. Por que? Porque o feito que se teñan reducido os costes e que sea moi fácil participar fai tamén que teñamos reducido o noso nivel de exixencia. E hoxe todos somos un pouco revolucionarios de Facebook. Eu creo que nunca foi tan verdade que lo que decía Orson Welles da esquerda norteamericana, e sobre todo da esquerda de Nova York, que murieron ahogados en el borde de sus piscinas. Pues a nosotros nos pasa un pouco exactamente o mismo. Somos revolucionarios que adormecemos sentados cómodamente a beira dos nosos blogs, das nosas páxinas de Facebook e das nosas contas de YouTube. Ben, pois agora temos minutos para un coloquio. Se alguén tiver algún tipo de pregunta ou comentario que quixera facer, pois ten agora un momento para... Sobre esto o sobre calquera outra cosa. La tecnología, Sí. bueno, yo voy a hablar en castellano, Sí, la tecnología, creo que podemos entender nosotros. Haremos un pero esforzo. también ahora un poquito gallego, ¿vale? sí. Que soy gallega, ¿vale? Pero non fai falta traductor ni nada. Eso, ya está. Quiero decir que lo que está aconteciendo con la tecnología está separando a la gente de lo que tú decías hace un rato, que es la comunicación humana, para poder abordar ciertos temas, como son tertulias, como son reuniones, y poder afrontar las cosas de otra manera. La tecnología está aquí, y volver para atrás es muy difícil. También influye mucho la educación que se han dado, bueno, no tengo hijos, pero la educación que habéis dado, en general, Sí. los padres a los hijos, que todo es tan fácil, darles móviles y darles de todo, ¿no? Sin embargo, no se educó para integrarse, hablar con la gente, salir a la calle y todo eso que tú reclamas, ¿no? Porque si es verdad, hace años había tertulias culturales, había debates entre gente y se motivaban unos a otros. Y entonces eso era la fuerza para que la gente cogiera y saliera a la calle. Hoy en día la tecnología es lo que está haciendo. Y también es verdad que la gente también está desanimada. Está muy desanimada, porque hay mucha gente con ideales, entre las cuales me incluyo, pero claro, como luchas contra el sistema. Ha habido, como tú bien dices, cuando la mujer empezó a salir y a luchar primero por su voto, creo que eran las sufragistas. Sí, sufragistas. Bien, a luchar por su voto, simplemente por un voto. Después, cuando empezaron a salir los trabajadores a la calle, a pesar de que les quitaban el pan de sus hijos y trabajaban de sol a sol. Después, lo que tú también has dicho, mayo del 68, que empezó en Francia por una revolución de los universitarios. Y luego, más adelante, pues otros acontecimientos como el 15M y todo lo que has dicho. Pero yo creo que lo que estás comentando, bajo mi punto de vista, es la conclusión que saco, es que los medios a ver, la tecnología nos ha distanciado, que es muy fácil desde casa, más o menos todos llevamos móviles, estamos más o menos por ahí. Pero quiero decir que nos falta la comunicación humana, juntarnos, que haya más charlas como la de hoy, que haya más reuniones, más debates para salir a la calle. Bueno, eu non quería transmitir exactamente esa idea. Eu na parte final da minha intervención simplemente advertía dun perigo que se produce, ¿no? Pero eu non quería dar ni moito menos esa imaxe pesimística. Eu, claro, quería transmitir unha idea positiva. Eu creo que diante das redes sociales e eso chamamos a realidade virtual, ¿no? O digital, estamos reaccionando un pouco como reaccionaron os caballeros británicos cando veían os primeiros coches pasar. E entonces se publicaban estudios científicos que decían que o corpo humano non podía soportar desplazarse máis de 30 km por hora, porque nos íbamos a desintegrar. É dicir, ante todo o que non entendemos, ante todo o que non, a nosa primeira reacción é negativa, prevención. É dicir, somos reaccionarios por naturaleza. Miedo. Non exactamente medo,
simplemente que estamos acostumbrados a que as cousas se fagan de unha determinada maneira e cando non se fan da maneira que estamos acostumbrados nos parece que eso está mal. É dicir, eu creo que hoxe hai máis debate do que houve nunca. O que pasa é de outra maneira, fan de outra maneira. Nós necesitábamos gobernos, eles non. Eles fan debates nas redes, fan debates a través do WhatsApp, fan debates a través do Instagram, falan continuamente. É dicir, eu me paso o día quitando o teléfono a miña filla porque non fai outra cosa que está aquí. Non fai o que fala co teléfono, eu estou todo o día moneando en páginas de... Non, ela está falando sempre con alguén. Ela con o teléfono para falar con alguén. Falan de outra maneira. Entón, eu creo que aí, sinceramente, creo que somos moi reaccionarios a hora de analizar o que está pasando neste momento. É dicir, non hai debate como había antes, hai moito máis de verdade. A xente non está informada, a xente está moito máis informada do que estuvemos nós nunca. E sobre todo, que non está informado é simplemente porque non quere estar informado. Excepto en Galicia, que hai que facer un enorme esforzo para informarse, porque hai que ver a prensa de fora, ver as televisións de fora, porque claro, a través de aquí é imposible informarse. Eu creo que é simplemente diferente. É diferente e, sinceramente, eu creo que é millor. É dicir, a mí me encantaría ter 18 anos hoxe, de fora, primeiro, porque non me dera tanta espalda, e segundo, para poder participar en todo isto. Porque me encantaría poder participar en lo que está pasando. Primeiro, me encantaría entenderlo e me encantaría participar. Eu diré, sinceramente, non participo desa visión negativa da xente nova. É dicir, eu creo que acabamos de poñer 3 exemplos: a xente maior, as mulleres, as familias que se movilizaron no 15M, porque é un momento, o 15M que era un movimento claramente intergeneracional. Para mí son indicadores de todo o contrario, de sociedades moi activas, de sociedades que non teñen medo, de sociedades de debate, que debaten, que participan. Eu creo que nese sentido estamos moito mellor do que estábamos fai 20 anos ou do que está fai 30 anos. Outra cosa son as relacións personais, pero eso xa nos levaría a outro debate, que non ten nada que ver co que estamos falando. Eu creo simplemente que non o entendemos. Non o entendemos e non sabemos como funciona. Pero eles sí. E además, cada vez o utilizan mellor. E cada vez o fan servir. E cada vez o fan servir mellor. Pero, por ejemplo, cuando hubo el movimiento pacífico de José Luis San Pedro, cuando hizo el libro pequeñito de Indignados, la gente también se dio a la calle y se manifestó. Y bueno, lo que pasa es que fue de manera pacífica y luego, como ya sabéis, que se metió gente por medio para meter bulla y hacer que... Pero a gran diferencia se fixa entre outros... Si comparamos os grandes movimentos que se produxeron, estes 3 movimentos que se produxeron, por exemplo, Non a la Guerra, Nunca Máis, Non a la Guerra, Nunca Máis son respostas a acontecimentos moi traumáticos. O 15M non é unha resposta a un acontecimento traumático, é unha resposta frente a unha situación real, é unha protesta frente a un sistema, frente a unha forma de, frente a un conxunto de políticas, a unha maneira de gobernar, pero non responde a un acontecimento puntual, traumático, pois, como, por exemplo, estamos vendo ahora mesmo nos Estados Unidos os movimentos de, por exemplo, contra o racismo da policía, que muitas veces responde a un acontecimento puntual, que se mata ou hai unhas imaxes de vídeo. Nunca máis foi a resposta a un accidente e a xestión dese accidente. Non a la guerra, non se me ocorre acontecimento máis traumático co da guerra. Pero o 15M non hai un acontecimento co detono, sino que é algo que se vai tecendo nesa realidade digital que non acabamos de entender e que só se tece aí, porque é evidente que nos medios convencionais non se tece, eu non sei vostedes, pero no meu barrio non había asambleas semanas previas para organizar o 15M, por lo menos non as recordo. O único recordo que teño o 15M eran aquelas cosas que pintaban nas aceras, que teño o 15M, era o único que poñía. O 8M tampouco unha resposta, a manada sí, pero o 8M tampouco responde, é unha protesta frente a unha situación que está institucionalizada, frente a unha maneira de funcionar, e o caso dos pensionistas eu creo que tamén. E eu creo que iso é explicado na medida que efectivamente a sociedade está moito máis mobilizada e moito máis organizada gracias
a esas novas tecnoloxías e gracias á realidade digital do que estaba fai 10, 15 ou 20 anos. E eu creo que iso é imparable. É imparable. E nos vai permitir recuperar a democracia ten dúas dimensións. A democracia é decidir, votar, pero a democracia é tamén deliberar, é discutir, debatir na agora pública sobre os asuntos públicos antes de tomar unha decisión. Bueno, a democracia española ten moi consolidada a dimensión decisiva, a de votar, e non a deliberativa. Que eu creo que a través da realidade digital se está realmente consolidando e ampliando. E eu eso con optimismo. Realmente eu vexo con moita máis confianza desde o punto de vista da calidade democrática, o que ven, que o que dixemos de facto. Había máis intervencións por aquí? Non, dalle Ele preguntaba porque ninguén preguntaba. Sí, é que teña demasiado, entón, non sei. Pero bueno, a que teña antes, vai. Eu quería decir máis ben que o internet ten... O sea, non creo que sexa algo bo ou algo malo, simplemente ten cousas boas e cousas malas. Pero hai algo que si tenía objetivo, que ten reducido drásticamente os costes de organizarse. Que son os costes? Costes de comunicación, de facer transmitir a información. É dicir, hoxe en día é moito máis barato e require moito menos esforzo por parte dos individuos acceder á información, comunicarse con outros individuos que podan compartir intereses e preocupacións, quedar de acordo para organizar determinados objetivos, eso non é discutible. Xa, pero son tantos objetivos. Eu creo que un proceso revolucionario ten que haber tres procesos. Un de formación, dous, un proceso organizativo e o terceiro de acción. E internet, eu creo que teria que limitarse solo ao de formación e dar e decir a xuventude, moita xente confunde iso. Eu quería dicir tamén que un tonto é tonto na vida real e en internet, o sea, o que quero dicir é que ao mellor hai un tonto en internet que di moitas tonterías, pero na calle tamén o tonto de decir as tonterías. O sea, que non é un problema de internet ou vida real. Entonces, eu creo eso, que o internet ten que ser para a formación, para dar, recibir información. O problema é se esa información é útil ou non. Mira, se igual o que aí, a realidade digital ten vida propia e se está separando cada vez máis da realidade analóxica. Entonces, hai moitas batallas que hai que ganalas no ámbito digital. E hai moitas accións que se poden facer no ámbito digital e que teñen consecuencias que nem se nos ocurren. Os exemplos que todos nos poden vir a cabeza son estes boicots que se lanzan contra determinadas actitudes. Tú crees que se non existira internet e se non existira a movilización da xente en Twitter e en Facebook, tantos artistas, deportistas terían perdido os seus contratos publicitarios por comentarios xenófobos, racistas ou por determinado tipo de actitudes? Non. Primeiro, porque a maioría da xente non nos chegaremos a enterar. E segundo, porque o coste de facer unha acción contra eso que estaría tan alto que ao final se quedaría reducida unha acción moi pequena e moi simbólica. Hoxe tú desde a túa casa, con un pouco de xenio e un pouco de imaginación, podes mobilizar a miles e miles de persoas. Non é a realidade que os que mandan cada vez teñen máis en conta, que é a realidade digital. Como se me percibe no mundo digital? Cal é a miña imaxe digital? Que dicen de mí no mundo digital? Eu creo que esa estructura que pode ser efectivamente un punto de partida para o debate, creo que cada vez se difumina máis. E cada vez hai máis, o mundo digital require accións propias e batallas que hai que ganar no mundo digital. En moitos frentes tamén. Sí. Bueno, é que ocurre moitas cousas porque foron comentarios moi suxerentes, non? Pero por continuar co fío deste compañeiro, que estou moi de acordo con el, a ver, eu creo que te centraches moito no que, basicamente, no que é o como, as maneiras, internet entre elas, hai outras, se cadran moi pouco no que. Porque, claro, as maneiras, ao longo da historia vanse modificando. Lógicamente, pois, mira, cando aparece a prensa diaria, a difusión da ilustración, se pode entender ser un apoio de prensa diaria. Bueno, e daquela
prensa cumplía un papel. No 19 cumplía outro papel. A prensa na actualidade, ainda sendo o mesmo obxecto, cumpre un papel diferente. E aparece a internet. Por tanto, eu estou moi de acordo con ese comentario. En sí, os instrumentos, a técnica, neste caso a tecnología, que se chamaban as novas tecnoloxías, que agora chamanse, xa non son novas, non? En sí, non son boas nin son malas, son útiles para determinados usos, por tanto, con aspectos positivos e negativos, como todo, depende en que mans o poñas e como o utilices, non? Entón, a aspecto disso, nada que obxetar. O que pasa é que eu no resto, a ver se son breve, sinto non ser tan optimista como ti. Sinto non ser tan optimista. En primeiro lugar, non me atrevería para nada, pareceme casi un atrevimento moi gordo pola miña parte, non? Decir isto, non? De comentaros a ti, non? De cualificar de cambios revolucionarios o 15M, nin o 8 de marzo, en todo caso, xa, como moito, son actos puntuais de rebeldía, pero non houve cambio de paradigmas de nada, no 15M, en absoluto, non houve cambio de paradigma, desafortunadamente. Non cambiou o sistema político español? Bueno, non sei, contesta, cambiou o sistema político ou non? Non, o sistema político, vamos a ver. Cambiou o sistema, ou se non quere o sistema político, cambiou o sistema de partidos, si ou non? Non, pero non cambia por iso, porque che falta, para min, falta falar do que aquí hai unha grande, contundente e aparentemente espontánea, pero non espontánea, resposta de nunca máis, porque non é espontánea, focalizada, porque hai un feito contundente que mexan por nós e dignos que son ilitos. E además, en fin, non vou, que todo o mundo sabemos, vale? Hai un que contundente. E no 15... o do bar, non prestixe. Iso é unha reacción. Iso non é unha proposta de cambio. Protestar porque son dun barco, iso non é un que, é un porqué. Pero non é un que. Para que se movilizaba nunca máis? Para que non se hundiran máis barcos? Vamos a ver, si trasladamos a análise aí, a ver... Claro, usted me pregunta polo que. Eu creo que discutir o que o 15M, se algo tiña o 15M era un programa de cambio político e económico que podemos discutir, pero, home, que valía... Se me deixas entón enfiar o meu, eu digo xo e máis, non? Vamos a ver, trataré de ser moi breve, logo, en todo caso, se me permites, eu podo comentar unha cosa máis. Eu vexo moi pouco a televisión, pouquísimo, pero no 15M vin televisado en directo o movimento. E como a min puides te lo ver todos, cadenas españolas de televisión de primeira orde televisando en directo as movilizacións do 15M. Nunca pasou iso, caramba. E eran absolutamente minoritarias nun principio. Cando pasaron a ser mayoritarias? Cando os medios convencionais deron o seu chamado que queras, respaldo. Como temos moi cerca o do 8 de marzo, caramba, eu vexo moi pouco televisión e escoito un pouco máis a radios. Determinadas cadeas de radio volcaronse. Non vou dicir eu o que eu interpreto por cales son os motivos. Eso é outra cousa. Pero volcaronse o 8 de marzo. Eu non me moito, pero volcaronse. Son os medios convencionais, non son os medios de internet. O cal non é que eu desprecie para nada, que me parece que teñen muitísima importancia os medios de internet. Vale? Agora, que pasaba no 15M? Mira, pasaron cousas tan gravísimas e ocasionaron tan pouca movilización, porque eu considero que foi moi pouca, en tanto que hai miles de millóns salvando a banca e ao mesmo tempo apretándonos o gañote a todo o mundo. Era un insulto colectivo. Hai un caldo de cultivo óptimo. O que dá resposta, por certo, non só o 15M, sino outras cousas. Que, por certo,
aquí houve métodos de loita, chamémoslle convencionais, que movilizaron tanta xente como quixeron, porque houve varias folgas xerais, caramba. Varias folgas xerais. Organizadas como, o sea, sintetizo, vale, porque senón estendo moito, sintetizo, non desprecio para nada, e pareceme, vamos, suscribo totalmente o que decía este compañero, ni bons ni malos, depende. E hai outros medios convencionais. Agora, para que se dé un cambio, antes falabades de revolución, entendo que a revolución é un cambio de paradigma, non é simplemente un acto de rebeldía. Para que se dé iso, teñense que dar unhas condicións socioeconómicas que creen esa situación. Vale, e a resposta diante desa situación pode ser internet, pode ser a asamblea, pode ser este acto, pode ser unha lectura de libro e demais. Finalmente, había unha cousa que non me gustaría deixar de decir. Creo que esquecemos con moita frecuencia que unha cousa é a vontade e outra cousa é a inteligencia. Unha persoa pode comprender perfectamente cal é o problema e non atopar motivos para moverse, fazer unha acción para modificar, para provocar o cambio, non? Unha cousa é a comprensión e outra cousa é a vontade de. E esa vontade, bueno, pois xenerase colectivamente. E esa colectividade pode expresarse mediante internet, por suposto, e mediante outros medios, por suposto, como este, ou como asamblea, ou como sindicatos, partidos, e todo o demás. Sí, eu simplemente queria decir unha cosa. Eu non me movo en paradigmas morales de bien, bueno, mal. Describo cambios sociales, non os xugo. Entón, que internet cambiou a realidad, eu creo que é incuestionable. Non vexo utilidade de debatir se ese cambio é bo ou é malo, aunque é un debate que pode ser interesante nunha iglesia, pero aquí me parece que é completamente... Me parece que aquí é completamente irrelevante. A historia do 15 ano que contala ben. Os medios de comunicación acudiron ás plazas porque estaban cheas. Si non, non terían ningún. E as transmisións que se fixeron en directo non foron para lavar o 15M, sino que foron para destruir o 15M. O que pasa que non o puideron. E que nos enseñaban nesas conexións en directo? Sistemáticamente, os actos de violencia, os altercados, os enfrentamentos ca policía, se había droga ou non había droga, se dejaban entrar ou non dejaban entrar os periodistas. Pasa que o resultado foi exactamente o contrario, porque a pesar dese enorme esforzo de contrainformación para hundir o 15M, a realidade virtual existeu e os medios de comunicación descubriron que xa non tiñan o poder de manipular a realidade que tiñan fai 20 anos ou fai 30 anos. Eu creo que esa é a historia que hai que contar. Esa é a historia que hai que contar do 15M. Eu creo que xa sei que cadena da radio se refire, pero bueno, atribuir todo o 8M a cadena SER e a Pepa Bueno me parece que ando menos darle un protagonismo que eu creo que é un pouco excesivo e que non explica, por exemplo, que a miña filla que non escoita radio fora. E por que foi? Porque teñen formado un grupo de WhatsApp na súa clase na que falan sistemáticamente destes temas e na que quedan para participar e a miña filla non é ni moito menos unha activista, nin está especialmente implicada, nin pertenece a ningún movimento. É un grupo de WhatsApp que non son de nada, non son de ninguén e se poñen de acordo para ir. Eso a mí me parece unha transformación revolucionaria. Eso a mí me parece un cambio de paradigma total e que non se parece en nada ás formas de organización que tiñamos na nosa época. É bo ou é malo? Non o sei, é simplemente diferente e iso é unha transformación e un cambio de paradigma e os cambios que se teñen que producir e que están producindo están en consonancia con esa transformación. E o 15M foi unha resposta global a unha crise do sistema, non foi un acontecemento puntual, non foi polos medios da banca. É dicir, había unha reivindicación de justicia social, de cambio de paradigma económico, de cambio de paradigma político, non nos representa. E se falou da democracia participativa, que era un concepto que estaba prácticamente excluído, fora completamente da xente. Entón, eu creo que iso é o que eu intentaba explicar. Pasa que eu creo que os dos tamén estamos contivos do paradigma que eu intentaba contar ao principio, non? É dicir, as revolucións teñen que ser acontecementos traumáticos, que produzcan cambios moi visibles, e eu que estou poñendo encima da mesa que as revolucións xa non son así. No mundo no que vivimos nosotros, as revolucións son de outra maneira.
se organizan de outra maneira e consiguen resultados de outra maneira. Por que? Porque os cambios son... non teñen esa narrativa de inicio, nudo e desenlace. Non sabemos ben como empeza. Hai unha serie de acontecementos que a veces captan efectivamente a atención dos medios e é puntual, pero circunscribir o 15M a esos 2 meses que estuveron na televisión e descoñecer que eso foi posible porque durante meses antes miles de personas se movilizaron completamente fora do radar do sistema e descoñecer que o 15M sigue funcionando, sigue vivindo e explica moitos dos cambios que se teñen producido, cambios políticos, cambios sociais. Eu creo que o máis visible é o cambio que se ten producido no sistema de partidos, que é incomprensible sen o 15M. É absolutamente incomprensible. É dicir, hoxe Podemos está aí por como 15M. A pesar das sextas. Pero simplemente entón por sintetizar e en función do que comentabas agora, non? Baixo o meu punto de vista, o que non creo que cambie de paradigma é unha nova maneira de comunicarse que é existente, que é real e que é influinte, que é internet e todo esa norma que leva. Eso non, o sea, negalo é que é de estúpidos, o sea, non só de estúpidos. A miña tese non é esta, a miña tese é que facilita os campos. Esa é a miña tese. Vale, eu diría que cando me parece, bueno, non son tan optimista, no sentido seguinte, a aparición da imprensa é unha modificación na forma de comunicación tremenda. Pero moi minoritario. Exacto. Que isto é un cambio masivo. Sí, pero al respecto da situación anterior é tremendamente impactante. Pero para unha minoría. Para unha minoría. E que a gran diferencia é que isto é impactante para a gran maioría. Sí, pero eso dinamita un concepto básico que xa non hai vanguardia revolucionaria. Xa todos somos vanguardia revolucionaria. Mira, remato efectivamente. Vamos a ver, a cuestión da imprensa, vale, pero é que despois a aparición da prensa escrita de distribución masiva e logo diaria supón un cambio de comunicación tremendísimo que a respecto da situación anterior é absolutamente revolucionaria, pero non por iso crea de por sí as condicións revolucionarias, sino que non dixen eso, simplemente dixen que reducía drásticamente os costos de organización e que o problema organizativo que é montar unha acción colectiva para conseguir un determinado ben colectivo se ten simplificado e transformado. E non é cuestión de que sea algo malo, é que é unha nova realidade. Simplemente. Bueno, a ver, vou ser breve por si quere alguna outra persona intervire sobre as cuestións que me están dando a volta a cabeza de todo isto que estamos falando, pero quería baixalas un pouco a cuestión concreta. Cando foron as últimas eleccións, creo que no 15 ou no 16, en España, un dos chistes do mundo, non sei se digo era ese Pache ou de Ricardo, un dos dous, parecía un tremendo King Kong caído na porta do Congreso de Diputados, morto, poñía por riba bipartidismo. É dicir, aquilo chamou má atención porque probablemente, se reflexionas, pode ser difícil aventurar que dentro do sistema político español, quizá como consecuencia de que todo isto que estás falando é de interés, sin lugar a dudas, de reflexionar, é probable que o sistema político español pois non volva a un bipartidismo entre comillas armónico. Non sei se me colle a cuestión. Ahora quedan hai outros 4 partidos, máis partidos nacionalistas, en fin, como ves un pouco esta cuestión, se vai a volver alguna vez España, Estado español, non queremos chamarlle, a un sistema bipartidista ou non. E a outra cuestión que me parece de moito interés é porque estes cambios que se están dando non chegan ao sistema electoral, digamos, coa
digamos, coa celeridade, coa axilidade que deberían, porque vai ser a miña forma de ver, se está quedando algo obsoleto a representatividade. Isto que falabas ti, de voltarlle aos ciudadanos o seu voto, creo que está un pouquinho... O bipartidismo non é moito menos un resultado natural. Cando falamos de bipartidismo se nos olvida que como era o mapa político en España cando arranca a transición, que era un mapa político extraordinariamente fragmentado. Había fragmentación na esquerda, pero que na dereita había 4 partidos competindo, claro. Fan un primeiro esforzo de unificación que é o CD, se acaban, non sei agora, a primeira vez que a Fraga se presenta por Alianza Popular era Alianza Popular, el PDL, el Centro Democrático que se chamaba outro, e la Unión Liberal. E é un esforzo enorme por parte do Partido Popular de José María Aznar de unificación de toda a dereita nun gran partido que represente un pouco o espacio de dereita, repenicando o mismo esforzo que fixo o PSOE na década dos 80, que non chega, digamos, ao grado de monopolio que consigue o Partido Popular no espacio de dereita, pero si se fai claramente ca maioría desa representación. E, bueno, iso é un sistema que depende da eficiencia dos dous partidos que sosteñen o sistema. No momento que os dous partidos deixan de ser eficientes, no momento o grito de non nos representa é unha resposta a ineficiencia desos grandes partidos como elemento de representación. Entón, canto vai durar o sistema que temos agora? Pois dependerá das habilidades das diferentes organizacións que estén competindo. Na dereita, evidente que vai haber unha loita pola supremacía do espacio político da dereita, e se pode enquistar esta realidade de dous grandes partidos de dereita competindo regularmente pola supremacía, ou un gran partido e un pequeno partido, ou que un volva a absorber o outro de alguma maneira e volva a arrebatar o espacio. Pero eso é máis, non é tanto unha consecuencia da demanda do público. A xente non demanda bipartidismo ou multipartidismo, a xente que demanda é partidos que representen eficientemente os meus intereses. É máis a resposta dos partidos e a capacidade de organizarse dos partidos o que acaba decantando se un sistema multipartido ou un sistema bipartidista. En este caso, Podemos e Ciudadanos son respostas á incapacidade do Partido Popular e do Partido Socialista para xestionar con eficiencia as demandas de partes moi importantes do seu electorado. Canto vai a durar isto? El bipartidismo morto para sempre? Pois non sei. O mellor non. O mellor sí. Dependerá das capacidades organizativas dos diferentes partidos. E en canto a pregunta que me fai do sistema electoral, bueno, eu creo que aquí, por seguir un pouco co debate que tínhamos por internet, o sistema electoral está un pouco mitificado. É dicir, os problemas que temos de representación e de representatividade, unha parte é consecuencia do sistema electoral, sí. Pero a lei non é a responsable de todo. É dicir, con este mismo sistema electoral, con esta regla de reparto e de asignación de escanos, se teñen conseguido maiorías moi diferentes e nos temos sentido moitas veces moi representados. Primeiro, non hai un sistema electoral perfecto, todos teñen dificultad. Todas as reglas de asignación teñen dificultades, todos teñen desviacións. Depende do que quera un primar un sistema de elección. Un sistema de elección ten que primar dúas cosas, ten que primar a representatividade, pero tamén ten que facilitar que se podan xerar maiorías que permitan gobernar. É dicir, hai que estabilizar de alguma forma o sistema, porque un sistema que sea perfectamente proporcional normalmente tende a ser moi inestable, salvo que existan, digamos, organizacións moi potentes que excluyan a calquer competidor. Entón, as reglas de asignación e as reglas de cálculo todas teñen desviacións e todas teñen problemas. Entón, eu creo que hai que desmitificar eso. Segundo, el principio del hombre, un voto é un principio esencial da democracia, sin duda. Pero a hora de diseñar un sistema de representación hai que ter en conta os problemas de estabilidade do sistema e tamén hai que ter en conta que a xente vive en territorios e esos territorios tamén teñen que estar representados de alguma maneira. Por que? Porque non é o mismo vivir na Coruña
que vivir en San Carlos. E non é o mismo vivir en Madrid que vivir en Coruña ou vivir en San Carlos. E que de alguma maneira hai que ter en conta esos elementos, ¿no? Porque se non podemos ir a un sistema onde efectivamente as zonas hiperpobladas estén moi representadas, pero as zonas onde non hai población simplemente estén fora do sistema e a súa condena sea acabar sendo ainda máis de poblado. Entón eu creo que eso a veces se banaliza moito o debate alrededor das reglas, ¿no? E as reglas, insisto, non hai un sistema electoral perfecto, todos teñen problemas e todos teñen déficits e todos priman determinados aspectos e castigan outros, porque se existira unha regla perfecta pues a teríamos adoptado, ¿no? Porque eso quere decir que o sistema que temos é perfecto? Non, o sistema que temos non é perfecto, é manifestamente mellorable. Por que non se mellora? Bueno, porque hasta ahora os dous grandes partidos que eran os que tiñan máis peso e máis representación non lles interesaba reformar o sistema. Isto sí que é unha loita entre vellos partidos e novos partidos. Os vellos partidos, porque son organizacións moito máis potentes e moito máis extensas, con moita máis implantación territorial, saben aproveitar moito mellor as ventaxas. Pero, claro, bueno, temos que reducir a representación na España rural. Por qué? Porque Ciudadanos non tiene organización allí. Esa é a cuestión. Temos que reducirla porque realmente están sobrerepresentadas ou temos que reducirla porque determinados partidos non teñen organización. Porque realmente a Galicia interior está, ou determinadas provincias están sobrerepresentadas, que non digo que non, seguramente non están representadas. O problema é que Ciudadanos e Podemos non teñen organización. Non tienen organización, non tienen candidaturas allí, non tienen resultados. Os resultados que obteñen non lles permiten competir cos grandes partidos. Entón, eu creo unha mezcla destas dúas circunstancias. Eu creo, primeiro, o debate sobre a reforma electoral é un debate que en España que é moi tramposo e que está cheo de medidas verdades. Por exemplo, o debate, todas estas cosas que se dixeron sobre os resultados en Cataluña, que Ciudadanos con outro sistema electoral habría tenido mejor resultado. No, rotundamente falso, rotundamente falso. Que tería obtido mellores resultados con o sistema que propón Ciudadanos, sabes que teria sido? Esquerra Republicana, que sí que tuvo un montón de votos que non lle serviron de nada en determinadas áreas da Barcelona. Iso de que os partidos nacionalistas están sobrerepresentados, mentira, non é verdade. Porque a hora de facer o debate normalmente os críticos do sistema son moi estratégicos, non? Para analizar por que determinados partidos ou tienen, por que Ciudadanos tuvo X votos e tantos diputados, nos vale el principio un hombre un voto. Pero para analizar por que Convergencia ou por que Esquerra Republicana ten tan bons resultados de canción, ya non nos vale el principio un hombre un voto. Entón ya decimos que Cataluña está sobrerepresentada. Coño, non era un hombre un voto. Si comentamos en las si es un hombre un voto y si es por población, Cataluña no está sobrerepresentada, está infrarrepresentada. Pero ahora de hacer tanto ya hablamos de no, que Cataluña está sobrerepresentada, Euskadi está sobrerepresentada. Pero bueno, eso tamén é unha cosa importante, é dicir, as reglas, ninguna regla é neutral, non hai ningún sistema electoral que sea neutral. Todas as reglas teñen desviacións e favorecen determinados resultados. Pero non é unha regla que diga, bueno, isto é unha regla perfectamente neutral que asegura un resultado neutro. Que nos asegura que a regla non ten ningún impacto no resultado. Todas teñen desviacións. Todas. Se trata de escoller que desviacións estamos dispostos a soportar, que parecen asumibles, e cales queremos que deben ser corregidas. Pero todas as reglas de representación teñen desviacións e influyen indefectiblemente no resultado. E sempre haberá alguén que vai a salir perjudicado. Sempre haberá alguén que vai ter menos representación da que realmente debería ter. Houve debates, pero non chegaron a acordos, non? Nin van a chegar. É dicir, incluso debates que non saíron a público, eu creo que non chegaron a acordos. Eu creo que é imposible chegar a acordos simplemente porque hai dous actores que neste momento siguen sendo moi relevantes, que é o PSOE, que non lles interesa. O sea, non se poden cambiar as reglas
de maneira unilateral, porque entonces sí que temos un problema. Sí, mira, unha cousinha. A ver, eu estou de acordo coas líneas xerais da construcción que acabas de facer, non? En todo caso, eu creo que as sociedades cambian, a comparación entre onte e hoxe a mí parece absurda, porque normalmente unha xeración política anterior, porque no fondo se fixo ben, non? Quer dicir, esa historia de sempre, non? Os nosos pais nos decían nós estábamos máis formados que a vos, porque sabíamos non sei que de memoria, non? Pero despois resulta que iso na práctica non é certo, en todo caso responde unhas necesidades unha sociedade diferente, non? Entón, dicir, se hoxe hai unha revolución tecnológica con internet que dá múltiples posibilidades de comunicación, eu creo que calcar forza política que queira ser un referente ou entrar no xogo, non? E, por lo tanto, promover cambios sociais, ten que saber usar ese tipo de tecnoloxías e saberlas utilizar da maneira máis inteligente no seu propio beneficio, non? Entón, quero dicir que a mí non me parece discutible, eu creo que eso non hai que xulgarlo, non? Calquera forma política que opere unha realidade ten que analizar esa realidade e tratar de ser permeable, buscar a máxima permeabilidade a través do que sexa, do medio que sexa, non? Agora ben, eu por entrar a analizar, non? Dito isto, a mí o que creo, é dicir, é evidente que internet dá moitísima máis capacidade de chegar a un número maior de persoas, non? O que si pone en tela de cuestión, pero como pone en tela de cuestión a revolución do 68, por exemplo, ou calquera historia que me conte un avó, non? É dicir, o resultado revolucionario a respecto dos contidos, non? É dicir, vamos a ver, ti falabas, por exemplo, do 8M, non? É certo, o 8 de marzo saiu as mulleres masivamente saímos todas a rúa, aí parece que hai unha eclosión, pero detrás disso, realmente, o que hai é sí, un montón de xente na rúa, pero as contradicións son múltiples. É dicir, porque internet dá unha inmediatez, pero tamén se dá unha superficialidade nos contidos. De tal maneira que está todo sen debater. E hai múltiples contradicións. É dicir, ti podes ir á rúa e a compañera que tes ao lado pode estar a favor da legalización da prostitución. E ti non. Ou sí, non? Quer dicir, un está a favor da custodia compartida, outra non está. Quer dicir, que está todo por debater, porque o único que internet é un medio de comunicación masivo. Eu non estou moi de acordo, é dicir, o debate existe na rede. O que pasa é que tú vas á plaza a facer un xesto, non vas a debatir. É que iso non vou entender. Claro, pero o que vexo é que, a ver, Podemos foi unha revolución, entre aspas, a respecto do que falas do sistema de partidos, que había un bipartidismo e agora está por o vai implicar. Pero é unha revolución en sí a respecto dos contidos. É dicir, se goberna Podemos vai haber un cambio sustancial. Eu non o vexo. Entón, vamos a ver, no tema das mulleres, por exemplo... Non me considero capaz para contestar. No, se digo que o ponen en cuestión. É dicir, o que quero decir é que isto pode ser tamén o que me dá a sensación de que se xeran unhas expectativas moi infladas e despois é todo un plus, porque se queda en nada, é dicir, a respecto da sustancia do contido. Igual que se quedaba en nada no ano catapum, porque se fixeron unha manifestación moi grande ou unha asamblea grandísima, se realmente non, mentres non haxa unha masa grande que teña unha mínima coherencia interna. Entón, eu creo que, o sea, non discuto para nada. Que non sei se... Sí, perfectamente. Mire, sabe cando non había debate? Nas asambleas nas que participaba. Claro, sí. Nas asambleas que facían a Facultade de Dereito, ali había todo menos debate. Pero estaba todo organizado.
sempre falaban os mismos, xa sabías o que iban a decir, sabías cales eran as técnicas de votación, se prolongaban ata que a asamblea se vaciara e ás 3 da tarde, que era cando se votara, só quedaba... Eu creo, sinceramente, que agora o debate xa non está aí. E dir, iso que dice usted, a xente se xuntaba nas plazas, pero o debate non se xunta para debatir nas plazas. Por que? Pois xa estuveron debatindo nesa realidade virtual, nesa realidade digital, e xa se ten dito seguramente de todos os colectivos a outros, e ten cruzado papeles, documentos, memes, vídeos, links, accesos a un montón de información. Se xuntan simplemente para facer un xesto. É dicir, claro, pode quedar en mero postura. Eu non creo que eso sea así. A ver, o que quería decir é, a ver, que concordo con que, ose, hai moitos máis medios para ser permeable a sociedade. Por tanto, pois é, vamos, absurdo non formarse, non estar ao loro do que hai na realidade para utilizar esos medios no teu propio beneficio, non? É dicir, eso é impepinable. Sí, vamos, outro é vivir fora da realidade. Agora, o que non estou tan convencida é de que todos estes medios realmente axuden a un cambio social, é dicir, que o fin e que eu creo que se está confundindo os medios cos fins. E finalmente todo se queda en medios, porque non vexo eu os cambios, non os vexo. É dicir, non os vexo na práctica, no contido político. Entón, pode haber cambios aparenciais, pero no fondo da cuestión non vexo que nada se este mover. Entón, o que non quere dicir que eu faga con canto que a desesperanza, para nada, porque todo o contrario, que pensar positivamente, o outro non se produce nada, non? Pero, cuidado, non inflemos, eu simplemente vexo que hai un cambio social ao respecto dos medios que se levan de outras épocas e punto e final. Agora, as dificultades de chegar a un cambio social profundo parecenme iguais agora que antes. Non sei se me estou explicando. É dicir, que me parece que a inmediatez conleva tamén unha superficialidade moi grande e que pode haber unha expectativa infladísima e despois na práctica non se produce esa expectativa, non se traduce na realidade. Entón, era simplemente unha sugestión, non nega para nada o que No, eu podo estar de acordo con eso. Eu simplemente creo que as transformacións son moito máis poderosas do que pensamos. Eu creo que a transformación que viveu a política española nos últimos 5 ou 6 anos é espectacular. A maneira de facer política, a maneira de, por exemplo, as campañas electorales. As campañas electorales xa non se parecen en nada como eran as campañas electorales fai 5 ou 10 anos. Eu creo que o exemplo de hasta que punto se ten transformado a política española o vivimos estos 2 días. Isto que pasou no Parlamento Español, que un tipo vai a ser presidente do goberno con 85 diputados, porque iso que ten 85 diputados, iso era impensable, iso era imposible na política española. A mí eso me parece unha transformación brutal, brutal. Unha transformación formal. No, formal no, pero é unha transformación brutal. No, en absoluto. A mí me parece unha transformación brutal. Estamos falando de que goberne un ou que goberne outro. É dicir, que a mí me parece que se produce un cambio no goberno, hai poucas transformacións que me parezan máis potencialmente transformadoras en sí mismo. E que hoxe se poda gobernar sin necesidade de ter unha maioría absoluta abrumadora e que a xente asuma como normal que un partido con X diputados poda gobernar buscando diferentes tipos de alianzas, obrigándose a facer unha política basada na búsqueda de acordo, me parece unha transformación enorme, enorme. Me parece que supoño que todos cada un, e que eso xa nos levaría a outro debate, no que non quería entrar na miña presentación, que cada un de nós temos a nosa propia idea do que debería conseguir esa revolución. Ojalá viniera ahora. María. Viniera ahora. Este señor leva moito rato para levantar. No, é igual. No,
Bueno, eu creo que realmente estamos vivindo unha evolución moi grande, que é a tecnoloxía. A tecnolóxica, máis que dicen os sociólogos, a sociedade se volve moito máis lento de tecnoloxía. Entón, que estamos agora nun proceso de adaptación. Canto vai tardar? Non sei. Nós estamos nun proceso de adaptación. Sí. A miña filla non. A miña filla é o seu hábitat natural. Pero a sociedade está se adaptando a esa tecnoloxía. Vamos ir moi despacio. Internet é un sistema militar. É o que dice o rapaz. É bo e malo. Estamos moito máis controlados. Somos máis libres agora que antes. Non. Estamos moito máis controlados. Non. É verdade, creo que non. Eu penso que sí. É verdade. Estás controlado se te deixas controlar. Sí, pero é que se tes a necesidade de estar exposto todo o día nas redes, claro, estás. Pero preguntaba ti antes, sálvame a subo. Sí. Pero para chamar o fútbol é inteligente tamén. Para ver sálvame, hai unha inteligencia emocional aí no medio. Porque moitos se están explicando aí na porque a xente o tanto. Por algo será. Entonces, no que falamos de internet, como sistema militar que era, ahora saben que no paso que damos, desde que salimos a la calle. Que sepa, o que digamos en internet queda aí, memorizado, non se guarda. Antes dixemos unha localidade, pasaba e olvídate. Hoxe non, hoxe a dis, queda aí queda. Na política tamén se está utilizando. Saben as tendencias da sociedade, onde van, que consumen, que compran, que leen. Eu na miña no centro temos un club de lectura e temos esa paradoxa, se lee libros como que están na estantería, non, ora se lee en WhatsApp. Internet, sacará proveito aquel que sepa manejar internet, que sepa aproveitarlo, e a veces lemos documentacións que hai que ter preparado para asimiladas, tan lento. Entonces é unha arma de doble filo. Ben utilizado, sí, é moi bo. Ora, mal utilizado. De todas formas, de verdad, creo que está un pouco mitificada isto que se chama ahora os superdatos, e esta capacidade non, lo puedes saber todo de ti, lo que agora son as tendencias, hai un montón de fórmulas e algoritmos para, en función dos clics que das, saber que es lo que te tiene que concretar, que eso me fue yo mismo sempre. Eu teño publicados 3 libros. Bueno, pues sempre que entro a página web e tal, todos esos algoritmos e todo, que seguramente lo saben todos los demás, se empeñan sistemáticamente en venderme a mí mis libros. Entonces dices tú, vale, al final, tanta información no les permite distinguir que a este señor, seguramente a este señor, ¿por qué le interesa este libro? Porque es el autor. Gilipollas, porque es el autor. Y sistemáticamente, no, pero esto ahora xa menos, porque xa pasou o tempo e tal, pero o momento que era delirante, Piratas de lo Público, que se tuvo moito impacto, se vendeu moito e tal, entrabas en calquera página e salía un banner destes e tal, pum, Piratas de lo Público. E me estuvieron intentando vender un libro todos lados. Eso que dice usted é absolutamente certo, pero é que otra vez está un pouco mitificado. Eu vou dizer, Trump ganó gracias a Facebook, non me da. No ganó gracias a Facebook. Ganó outras circunstancias que vamos a analizar ahora. Facebook simplemente lle deu unha ferramenta moi potente, para singularizar os targets e para saber donde podía as súas mensaxes ser máis contundentes. Pero eso non significa que vas a ter éxito. Simplemente te dice dónde tienes que ir a poner el mensaje, pero hay que seguir aceptando cada mensaje, que eso no te lo dice el superdato, no te lo dice todo. Bueno, pero eso es certo. Si se sabe, por exemplo, tamén en relación ao 15M, en que ano foi o 15M, en que ano foi? O 15M de 100 anos, pero anterior á crisis que pasaba, España decía Aznar, ganaba bien. O 15M que era cando vero, chegamos a unha crisis galopante, partiu aí o 15M, claro. Pero non a vimos vir. Bueno, dicen que foi Zapatero que non a vimos vir. Pero só vez algún mito máis, sí que a vimos vir. Estábamos, buscamos culpables, eran os bancos ou era o cliente que iba a firmar a hipoteca. Estamos nese debate, pero bueno, eu creo que foi un detonante do que despois. María, querías...
Este ciclo o titulamos aí con eso de M68, o titulamos Pensar xuntas non, empurrar xuntas si. Eu creo que esa é un pouco a idea, xente moi diversa traballando xunta por un obxectivo. Eu que son horrorosa analista, nunca vexo vir nada. Sin embargo, o 8 de marzo sí que estaban pasando cousas. Os que somos ensinantes o notábamos nas aulas, pero cando saías á rúa diante dun asesinato dunha muller ou en calquera momento vía xente moza que non se ve na rúa, xente moza por outros motivos, non xente moza, mulleres mozas novas. Entón, que sí que estaba vendo aí un cambio que creo que ven para quedarse, que esa sí que é unha auténtica revolución e que está vendo cambios de certa trascendencia, non? Nesa cuestión da igualdade e dos dereitos das mulleres. Non sei a trascendencia que é capaz de ter, pero creo que esa sí que é unha revolución. E xa que antes te ofrecías a facer análisis de calquera cousa, nestes días a sensación que temos moitas, visto desde aquí, é a non presenza de Galiza no debate que está sucedendo estes días. Non, eso non é unha sensación, eso é unha evidencia. Eso é unha evidencia, pero bueno, eso é que decidimos, Pero creo que isto é o que decidiu a maioría dos galegos. Aquí se vota o que se vota e se votou a quen se votou. Depois xa temos toda suficiente información, incluso tivemos a ventana de oportunidade que foi o bipartito e 4 anos onde se pudo ver que se podían facer outras cosas e gobernar de outra maneira. A maioría dos galegos decidiu que non lle interesaba e que prefería volver ao anterior e, bueno, temos o que temos. Isto é o que temos costado, esta é a opción que temos escollido, pero que aí sí que non podemos impedir que nos devolvamos cartas. Galicia caeu das nacións? Sí. Iso é indiscutible. De feito, isto é unha anécdota, non ten ninguna importancia. Pero cando eu empecé nos medios de comunicación nos anos 90, iba ás tertulias, non ten, e se falaba desto, a xente salía de modo natural Cataluña, Euskadi e Galicia. Ahora non. Ahora ten o que engadir tú. Porque dicen Cataluña e Euskadi, entón pides tú la pared e Galicia. E non che contestan, ni che dan a contraria, porque son educados e dicen, bueno, total, os gallegos inofensivo, para que vamos a discutir. Pero evidente que estamos fora deso. Estamos fora. Estamos completamente fora. Pero, bueno, é o que decidimos como nación, o que decidimos como país. Decidimos eso. É dicir, unha parte decidiu votar por un partido que desde que é que eu voto xa sei que é duro decir isto, pero eu voto moito de menos a Fraga, sinceramente. Non contra Fraga, sino que por lo menos cando Fraga estaba había un presidente que exercía como presidente e que non quería ir a outra parte por as razóns que fora. De logo, eu non teria exercido a presidencia así, era un presidente e exercía como tal. E o Partido Popular era galego, era un partido diferente do outro, non millor, non defendían, pero si tiña autonomía, vida propia, non era nacionalista, pero tiñan un espacio e un discurso propio, que é o que non temos agora. Agora temos de presidente un administrador de fincas, porque basicamente o que é un administrador de fincas, e temos un Partido Popular de Galicia que renunciou por completo a ter voz propia e voz autónoma dentro do PP, como chegou a ter. Eso, votamos isto. E no outro lado, decidimos, unha parte do nacionalismo decidiu abandonar, digamos, un discurso puramente nacionalista e subsumirse nun discurso nacionalista de esquerdas, donde, ao final, bueno, a dimensión, o debate non é Galicia-España, sino que o debate é derecha-esquerda. Eso nos levou a onde estamos. A mirar, é dicir, eu non sei vostedes, pero onte cando subeu a tribuna de Torres Esquema, o portavoz do PNV, e o primeiro que lle dicen a nosotros non nos interesa logo la vida de España. Eu me quedé así sentado e digo, e non é porque non temos algo así. Non é porque non temos algo así. Pois porque non queremos.
Efectivamente. O problema non é que estemos fora. O problema é que vai ser moi difícil que volvamos aquí. Vai ser, porque xa nos costou, xa entramos de chiripa no 36, unha casualidade. Entramos no 80 e pico, porque houve unha movilización social e por un cúmulo de circunstancias que agora non xa un pouco tarde para enumerar, pero claro, eu creo que xa vai ser difícil que nos volvamos a reenganchar. Eu creo que aí que baixo, por utilizar un símbolo futbolístico, nos baixamos a segunda división e promocionar para volver a primeira está francamente imposible. Aí tamén está vendo unha revolución, non? Cataluña está facendo cousas que serían impensables, non? Entón pensar que quedamos aí en segunda división e calados non deberíamos, non? A ver, que hoxe en día o nacionalismo, o poderosísimo nacionalismo valenciano teña máis representación que o nacionalismo galego en Madrid, claro sei a usted, para mí é como que me deprime profundamente. Me parece moi deprimente. Los gallegos somos que pase. Comentaba que son que votábamos Fraga e porque en termos musicais era así, cando do goberno de Fraga se endebedaban cantaban a Riaxeira. Estes cando se endebedan cantan a tu cuerpo da Guerra Macarena. Entón, ainda que só fose por iso, por ese tipo de unha brincadeira de instalación máis posible, para eso. Un tiña un pouco esa relación folclórica, subfolclórica, pegada á terra, e outros, pois, nin iso ten. Sí, o que pasa que, a ver, pero isto é un ciclo penoso, pero se Galicia vai deixando pasar as oportunidades, cando os temas despreza, pois obviamente vai caer, é evidente. Tes unha oportunidade, pois agarra a ela como un cabo dentro, porque é o único que tens. Mellor iso que nada, non? E entón, pois, non sei, perderías aprender a experiencia. Ben, se non máis intervencións, un par de finais, como esta edición xa no meu caso, tamén hai unha pequena revolución, moi pequena, que o número de galegofalantes aumenta, non? Entón, se alguén está a articular motivos para ser galegofalante, pode coller ali unha listaxe de justificacións para falar galego, da cal a número 6 é a máis adecuada para todas as. E tamén pode ser unha pequena revolución que haxa un diario en galego dentro dos meses, non? Entón, aí tamén hai información para coller e levar para que este proxecto poide de adiante e que se faga máis habitual vermos en galego un diario que hoxe é imposible. E tamén hai información sobre o diario galego. E xa, pois, acabou a agenda de avisos. Grazas a Antón Rosado.